Escribiu Noriega Varela: "Eiche de dicir forasteiro, se non está sobre aviso, que a imitación do naseiro fixo Deus o paraíso." Hoxe viñamos a Viveiro para comprobar se os versos do poeta son certos. Se queren sabelo, veñan con nós ao naseiro, veñan con nós á romería do Bo Xantar. Viveiro é unha das paradas máis fermosas da Mariña Lucense. Permite desfrutar, sen ter que elixir, do mar e da montaña. Pero hoxe a vila está algo decaída. A estas alturas do verán, cada ano hai unha mudanza masiva á beira do Landro. O asentamento que provoca este fenómeno migratorio é o que chaman a romaxe do naseiro. Esta romería arrancou fai 114, 116 anos, non estou mesmo seguro. Isto chamalle a romaxe do bon xantar porque no seu día, cando arrancou, era un bon xantar. O sea, un bon xantar era a comida que se facía a mediodía. E un señor que era José Barro, que tiña unhas fábricas aquí adiante, tiña os empleados e xuntónos aquí nunha comida, pois o típico daquela época, para ter os obreiros contentos, pois unha comida con fraternidade, un xantar bon e tal. E iso foi sendo repetitivo e ese foi o orixen deste naseiro, que depois pasou a ser, distinto, como romería, tuvo como feira, pero o orixen principal foi unha comida dos empleados das fábricas de Barro Chavín. Sí, aquí estaba distribuído por días, que era o que se chama o día do pulpo, que é o viernes, é o día que se abre. Despois estaba o sábado, que é un día que eu non sabía exactamente, un dicen que era que se dá paellas, outra cosa, eu realmente non temos datos como para dicir que era un día en concreto. Despois tiñen o domingo, que era o día dos callos, e máis o día do comer ben, o sea, de que as familias traían as grandes... O sea, era un pouco o día do luxo nas mesas. Depois estaba o lunes, que era o día do caldo, xa para limpar un pouco a tripa do fin de semana. E o martes as sardiñas. Non sei, non se pasa fame, porque nas casetas cómese ben, pero sobre todo non se pasa sede. Eu máis ben lle chamaría a romaría do bon beber. Que tal lle dan estes obreiros ás bridas, á maza? Ben, non teño ningunha queixa, ao contrario. Ademais, somos unha pandilla bastante unida, todo o mundo máis ou menos aporta o que sabe, uns atamos a tornillan, outros pintan, outros colocan, outros facemos un pouco de todo. Somos, digamos, como un compendio un poquinho de todo, non? Estou vendo que tedes distintos ambientes aí no voso tenderete, hai como un salón por aí. Sí, a ver, temos un pouco un tipo chill out, non? Un pouquiño para cando ves un pouco de fora e tal. Antes de que comas, pois faz os previos, tomas un vermuíño, a xente que tamén ven tomar algo con nós. Estamos todos un pouquiño aí en familia, non sabes? Trátase deso, además é unha mesa aberta, como podes ver, o sea, fai un tempo a xente poñía toldos negros e tal, e nós temos a intención de que seña unha mesa aberta para todo o mundo, non? Que todo o mundo poida chegar, vernos aí sin problema, como xa nos coñecen, pois invita un pouco tamén a poder entrar e poder disfrutar con nosotros do naseiro, simplemente iso. Chepi, cantos sodes aquí neste chiringuito a comer? Sobre 15, 16. Máis ou menos, sí. Entre a familia e tal, 15, 16. E para traballar? Para traballar os que somos aquí, 1, 2, 3, 4, 5, e non hai máis. E algún mira máis que traballa tamén? Sí, dos que están aquí que veñen para traballar, miren. O sea que quedámonos en 3. As outros quítanos de clavar puntas e o resto del día, de bridas, puntas e non pouco máis. E man non hai instruccións, claro, para cá, pois senón nada. Eso sí, eso está claro. Cantos días vades botar logo? Pois hoxe xa nos quedaremos a cenar aquí unhas boas sardiñas. E nada, e mañá, pois, despois de traballar, pois xa vir para aquí, para o pulpo, para de noite, bueno, hasta que o cupo aguante, hasta martes ou miércoles, que hai que desmontar. Outros 4 para desmontar. Pois vamos moi avanzados, outros anos ainda estamos discutindo, traemos uns avances novos, que son estas mesas, que xa son ben prefabricadas, é moi ben, a verdade que nos está salindo moi ben, vamos moi rápido, e está quedando todo bastante ben. Oiche, pero montar sin discutir tampouco presta igual, non? Xa ten que haber unha discusión, se non hai discusión non hai naseiro, entonces. Este ano trouxemos cociña, temos para aquí, para esta parte para as tendas de campaña, que nos gusta separala de onde estamos, a zona de ocio da zona de descanso. Pois traemos unha mesa para un ordenador, traemos o ordenador para que haxa karaoke, para poder cantar despois. Un poquinho de todo. Sempre hai un manitas e un folgazán. Quen é o manitas e quen é o folgazán? Non vou dicir que son eu porque queda mal, pero bueno, algún hai, pero folgazás hai moitos. Folgazás hai uns cuantos por ali, os queres enfocar tamén. Estamos vendo aí 3 que supervisores, non? Capataces. Está supervisando que o da entrevista o faiga ben, imagínate.
Bueno, o meu irmão é Manitas, que este sabe, este é o que domina todo, sabes? Este pon aquí tal, este é o que controla. Se puta son eu simplemente. Eu sempre viña o viernes, sabes? Pero bueno, este ano, pois, veño antes e axudo a montar esta xente, máis ben, pero bueno. Ademais, sempre no traballo, sempre pido as vacacións no naseiro, a min que non me quiten. O demais, dame igual, Semana Santa, Navidad, tal, pero o naseiro é, vamos, algo imprescindible. Pois como este temos unha mesa, temos unha cociña, unha caravana transformada en cociña, e logo pois adaptámonos un pouco, construímos un váter, fixemos unha ducha, porque xa chego, eu levántome pola mañá, o primeiro que necesito é ducharme, entonces pois así os demais. Tamén tedes para os nenos, para divertirse, algunha cousiña? Sí, porque, pois o que che dicía antes, tantos días hai que entretener, porque senón tens que estar continuamente con eles abaixo na verbena. Entonces, pois aquí entreteñese. Este ano temos unha cama elástica, outro ano tivemos un colchón inflable, o sea, sempre temos algo. Antoni, diche feito todo ese furado con ese pau? Sí, porque non temos outra cousa. Chegamos aquí, non hai herramienta ninguna, pois con un pau hai que facer as cousas aquí. Estades empleados logo, estades empleados. Sí, empleados da juventud, para montarlles aquí, axudarlles a montar un pouco todo isto. Desde que non tiñan pau de ferro logo. Non tiña nada, unha chita aí, un martillo e menos mal. E armar todo como podemos. Dani, isto do naseiro vai por barrios e aquí estamos na mítica calle dos Pavos, non? Efectivamente, na calle dos Pavos, aquí, mítica. Está logo, cando se quere vir un pouquiño mover as cadeiras aquí, a xente van para aquí logo. Ni máis ni menos, sobre todo cando acaba a festa. Aquí, música a mansalva aquí, hasta pola mañá. Temos DJ residente ou por aquí temos varios, como é? Hai varios, pero bueno, o principal son eu, aquí nesta mesa son eu, particularmente. E que lle posa a xente? Rock and roll, reggaetón... De todo un pouco, desde Rammstein a reggaetón, a bachata, ao que seña. E, como ven, o naseiro daría para un programa de construccións, pero, sobre todo, para un ben potente de gastronomía. A acabada a montaxe, chega o momento dos chefs, e o campamento énchese dunha variedade incontable de olores e de sabores. Que temos por aquí ás brasas? Temos morcilla de Burgos, chorizo criollo, costilla de cerdo, chorizo casero, panceta e cordero. Bueno, canto tempo levamos con elas así asándose? Desde las 8 de la mañana, para las 3 de la tarde, unas 7 horas más o menos, para que tengan su punto, sobre todo los corderos. Pois mira, en principio vamos a facer uns mejillos con vinagreta, que está aquí, despois temos o bonito enrollo e o xamón cocido que está ali. Pa hoxe. E de tarta temos tarta de queixo fría e flan pa postre. Na mesa xa hai un xamón para facer os pinchos, e unhas tortillas, e unhas aceitunas, e os vermús. Eso xa pa pinchos. E despois comemos. E cando acabamos unhas 7 da tarde, despois preparar a cena outra vez, e así sucesivamente. Pois aí temos uns callos, con tripa, uña de cerdo, uña de ternera, 2 quiliños de garbanzos, un trozo de panceta, uns chorizos, e nada máis. Botase o picante, o azafrán, o condimento, todo eso nada máis. E poñelos a ferver e punto. Faltei 2 anos, ou sea, 1 ano, que naceu a miña fillo o 16 de agosto. Entón xa non pude vir ao naseiro, pero foi o único ano que fallei en 26 anos de vir aquí. Xa de pequeniña viñamos con miña nai, cunha cesta na cabeza, puñámonos á beira do río, con uns manteles ao rededor e todos ao rededor da comida. Témolo pasado bomba. Mañá tócame descansar e ir a sesión vermú. Hoxe tocouche traballar lá. Sí, o de cociña levo eu todo. Entonces, tamén depois non frego, Depois fregan eles. Cantos anos levamos cociñando aquí para a tropa? 30 e pico, porque eu xa son moi bella.
20 e pico anos cociñando no Naseiro, xa que confían en ti, un pouco. Xa que confían en ti, non? O que me collen por parva, vaite tú a saber. Roberto, xa o día da paella no Naseiro non podía faltar a paella. Aquí está. Exactamente, o sábado de Naseiro nós, bueno, temos de menú paella, neste caso é unha paella encargada, dado que somos moita máis xente da habitual, non? Os demais días, xuntámonos o sábado con compañeiros e outros amigos, invitados que veñen comer, e, bueno, pedimos unha paella e agora acabamos de destapala, non? E a verdad que a pinta promete. Sí, nosotros sempre traemos sempre a tradición. O venres é o pulpo, o sábado a paella, o domingo, eso sí que é un pouco variable, nosotros traemos bonito enrollo, calamares rellenos, un pouco de todo. E logo despois o lunes sí que traemos o caldo, que é tradición, e o martes, exacto, la con asado, e o martes as sardiñas e churrasco. Seguimos a tradición de todos os anos desde fai moitísimos anos. Cantos todos aquí a comer neste... Aquí somos 8 adultos, e as nosas nenas, que agora xa son maiorcitas, viñan sempre con nós, pero agora xa teñen as súas mesas propias, pero comer veñen comer aquí sempre. Porque traen bebida, pero comida pouca. Entonces, na mesa dos papás sempre hai que comer. Se independizarse sí, pero co tupper, non? Coma sempre, ben sabes como é. Non se dan ido da casa nunca. Santi, ao Naseiro hai que vir de gala. Home, de gala xa vimos, porque eu penso que traigo uns pantalóns que deben de ter como de, non sei, 25 ou 27 anos. Foron uns pantalóns que me regalaron e tal, e que a conta de vir aquí, o caloriño e tal, puxámonos e decentámonos así, e aí che vai. E aquí estamos. 25 Naseiros logo contigo, esos pantalóns. Os 25 Naseiros, ti señor, é logo. Tuve que ir ao fondo do queixón, porque onde os guardamos é unha cousa secreta xa. Son pa min e nada máis que pa min. Martín, hai moito que cortar para esta tropa, son vos comedores ou que? Oi, haiche moito, ben ves o que hai por aí, un pouco de queixo, tortilla, patacas, aceitunas, en fin, aquí cortando un pouquiño de xamón. Picamos algo aquí e logo vamos á sesión vermú, pois, bailar e tomar outros. E mentres ferven as potas e os devotos honran á Virxe da Pena de Francia, os máis madrugadores van collendo sitio para a sesión vermú. Nesta mestura de verbena e entroido de verán non faltan o bo beber nin tampouco o bo xantar. Aquí hai uns carros tan completos que xa quixera Manolo Escobar cando andaba de romería. David, vai a carro máis xeitoso que tedes aquí, Bueno, isto fixémolo a raíz de que a comisión pórtase ben con nosotros e van nos poñer unha sesión vermú larga, entonces ao vermú hai que botar algo, entonces que mellor que traer un carro así con chorizo, xamón, etcétera, etcétera, vos amigos, vos compañeiros. Mas ten cociña ese carro, non? Sí, señor, cociña, nevera, xamoneiro, ten de todo. Música. Vimos pasalo ben a sesión vermú, hai que aproveitala. E aí no tirador ese que temos? Temos vermú mezclado, xa combinado, e tirador de sidra escanciada con dúas bombas para amazala ben. Cristina, tedes un carro ben equipado, Bueno, rompeunos isto, tiñamos un tellado moi bonito, pero non nos salía pola porta, entón subamos lo que rompemos, non quedaba outra. E como problemas logísticos logo? Sí. Era o carro de todos os anos, pero non quedaba outra que facer así. Bueno, pero o carro ten o que se lle pide a un carro que hai que colle de todo, non? Sí, comida, bebida, o que queiras. E hai máis, de comer ou de beber? De beber. Isto é un pincho. Está cuberto con todo o que necesitamos. Bebida, comida, complementos, ten nome, todo o que se necesita para vir ao Naseiro. Hai máis de comer ou máis de beber? Podoche mentir, pero eu penso que máis de beber, Bueno, a verdad que é un menú moi completo para todos os gustos. Conejo a la carrera, hai que estar hábil para collelo, pero bueno, no Naseiro sempre xa está máis dóciles, conexo. O rabo ao natural, que é como mellor vai. O natural, o rabo, vai moi ben ao natural. Bueno, a almeja al punto, está ao punto tamén vai moi ben. Bueno, hai un surtido que penso que pode complacer a todos os gustos. Traemos uns chorizos, unha pouca de pouca que é o primeiro día de xera outro. Bueno, para que vamos engañar? É un carro cheo de bebida. Comida pouca. Chorizos para aparentar, non? 4 chorizos aí para... No, máis ou menos aparentar un pouco que se vexa que... xa se nota que estamos mantidos, pero... É comedoriña esta tropa, logo. A xente come moito, depois de beber hai que comer tamén algo. Así como é, teñente contratado ou nada? Sí, vou por horas, 50 euros. 50 euros a hora,
o xamón solo, o queixo vai á parte. Fai frío hoxe no Naseiro, Fai poquinho, fai. Por eso estamos así abrigados. Por o frío que fai. Non por outra cousa. E moito porquiño á brasa e non tedes medo aquí que vos enganche? No, medo ningún. Aquí non hai que ter medo a nada. Aquí é pasalo ben. Oiche, desde Escocia aquí ainda hai unha tiradiña. No, bueno, pero subir chove igual, máis ou menos. As Highlands e máis nosotros andamos rivalizando. Nosotros temos o Picón aí en Loiva, os acantilados é o mismo todo. É que eles son xente moi lista, porque teñen todo o ano. Si foi, eu só la podo poñer 5 días, si non poñería todo o ano. O primer Naseiro de casada, Sí, a verdade que sí. Levo moito tempo e a ver se consigo un marido, pero non hai maneira. Mira que vas de gala, pero... Nada. Mira, eu xa dixen ás 4 na capilla para casarme. Estou en oferta, pero non atopo naide. Toño, este é un prodixio de Imas de Masí, este gorro, Sí, bueno, es una apuesta por mejorar, por esta fiesta, por engrandecer esta fiesta, que es una maravilla. Nosotros venimos de Madrid y estamos invitados siempre. Galicia nos acoge y nosotros, pues, bueno, también ponemos nuestro granito. O Naseiro é sempre unha festa moi boa, donde comemos moi ben, bebemos moito, pero comemos moi ben. Solamente hai que ver o que hai todo por aquí, todo moita xente. É impresionante. Todos somos amigos en Naseiro. Jon Snow, este trono ten pinta de estar moi disputado, No, este trono é solo para min, Non vas pensar que se pode sentar calquera aquí. Pa foto sí, pero para sentarse solo eu, Estou un pouco... Ando floxo, vou... A comida, foi máis ben a comida que a bebida, É que na serio comese tanto que hai que traer o váter para o vermú. Se non traes o váter ao vermú, non podes ir hasta o xunto de Lanas que non chegas. Andrés, tes un pau de selfie ben xeitoso, Bueno, tamén que discurrilo, o tempo che me levou, porque eu miraba nos catálogos japoneses, nos catálogos dos chinos, e ao final fun a un catálogo do Cebreiro e encontrei o pau de selfie que de verdad temos que usar en Galicia, porque hai moito atontado por aí con os paus desos que dan noxo, e nosotros temos que adaptarnos ao noso. Eu xa sei que isto é un choque de culturas, pero é como ten que ser. O tirador de sidra é que foi dunhos amigos meus de Langreo, do que é da cuenca do Nalón, que mo regalaron, porque eles ben saben que eu isto aproveito máis que un billete de 500 euros. Loli, chegaron os refuerzos ahora, Home, falta facía, chico, non ves? Mira como tiñamos os platos, non había xa nada. Estábamos aquí xa desesperados. Estamos que caemos. Oye, pero chegarábamos con eso? No, que va, temos máis alí. Oye, en serio. Hai que ir alí a velo, xa verás. Sei que está un pincho logo. Isto non é nada, isto é pa unha muela. Só de xente sana logo, polo que vexo, moi deportista. Sí, somos xente sana, levamos entrenando todo o brao pa Naseiro chegar con bon ritmo de festa e tal, e ahora xemos pretemporada en julio, agosto levámoslo máis ou menos ben, e aquí estamos na reta final. Que dura máis aquí no Naseiro, os 90 minutos ou dura máis a prórroga? Nosotros somos de prórroga, somos de chegar a última hora, cando xa está caendo todo o mundo. De feito, acabamos de chegar a Sison Vermú e vimos aquí en plan frescos. Ahora resolvemos, todo controlado. Canto pode durar unha sesión Vermú con prórroga incluída no Naseiro? Pode non acabar hasta o martes. Pode. No, eso depende se empatas cas sidras despois do partido da sesión Vermú, se vas a prórrogas, penaltis na sidrería, aí xa se pode liar a cousa. Bueno, por neta, como ben ves, é a futraga que lle chamamos Evangelina, que usamos como galipisa normalmente. E aquí para Naseiro, pues bueno, digamos que lle cambiamos un pouco as características e vimos con sidra e viño de porrón, calimocho en porrón e máis cerveza. O que solemos ter solo aquí, non traemos pisas ni nada, e máis ben de beberaxa. Hoy me he levantado contento de verdad. El sol de la
a despertar, yo digo. La ciudad parece mi amiga, hoy es mi día y nadie me lo va a arruinar. Las chicas en la esquina ríen con picardía, yo sé que es lo que quieren y se los voy a dar. Yo digo salta, salta conmigo, salta, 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 salta. Pero con todo equipados que van os carros e todas as tentacións que hai nas sidrerías, aínda hai que andar máis aliciantes para volver ao campamento base. É que, como na casa, non se está en ningún sitio, sobre todo cando está a mesa posta. Mi madre querida, o mellor que lle puide fazer foi o estómago a todos estes, porque de verdad que todo come, non che deixan nada. A cena hai que volver a cociñar. Que lles fixache hoxe? Contame. Pois mira, patatas fritas, pimentos de padrón, lacón asado, comeron, espera, que comeron pola mañá pulpo de pinchos co vermú, xamón, chorizo, de todo. Xa foron mantidos pasas de un vermú, pero cando viñeron os niños non nada que volveron a comer todo. Temos unha pouca de carne asada, un pouco de pito, os callos xa os acabamos. Chegamos tarde xa. Chegadas tarde, sí. Pero de beber aínda hai, sí. Bueno, non sei, pero uns 20 e pico debemos ser. 23 ou por aí. Hai que palillar moito para darlle de comer a esta tropa ou son comedoriños? Son comedores, son. Non lles hai que rogar nada ni nada. Aquí para carretar viño nesta mesa hai que andar, Hai que moverse. Eu penso que era mellor que viñera por barriles, salía máis barato. Por tubería aún mejor. Cantos sodes aquí a comer? Hoy 70, 80, por aí, 75. Sí, 75, 80, 65, depende. Hai baixas porque, claro, a noite despois vai mermando, non? Como é, que a familia é moi grande ou que hai moitos amigos? Bueno, aquí é un grupo de amigos e non máis. Somos todos parientes. Somos Más o menos. Somos primos todos. Más que primos. Quen crees que é o que máis come de toda esta mesa? ¿No la ves, Carolina? Mi amiga, mejor amiga Carolina. Luego está Salva, que es un gorrón, viene en plan jeta. Nadie lo invita, pero es el típico que se acopla todo. O que come máis desa mesa, sí. Eu penso... Pode señalar con nomes e apellidos. Mira, ese señor do polo azul, mira, o señor dorado é o máis comedor de todos, Sí, é por Lucía. Lucía é do postre. Lucía é do postre, hai que repartir. Tú non ves como ten o postre, está repartindo, pero a maior parte do postre come o ela, Mira, aquel dali que está sentado ali. Ese, zampa que nin Dios, la Virgen. Non se move. Tedes pinta de darlle todos ben, Tedes bus degustadores aquí. Home, aquí, os galegos que somos, senón. Home, hai que comer ben. En Galicia cómese, bueno, é unha maravilla. Cantos kilos se poden engordar na Seiro? Unha aproximación así. Aproximando. Mira, o que comes logo adelgazas bailando. Eu pesei 130 cando vim para aquí, eu supoño que eu se engordo un 5% non se nota, me entendes? Pero se engordo un 5% calquera destas sílfides, pois sí que se nota, un 5% eu non. Teñen pinta de vos comedores eles tamén, non? A tropa Tragan bien, eu xa me romperon o esquema, eu pensei que iba a chegar, pero, bueno, para a cena, pero creo que para a cena hai que facer paella. Sabes paella? Xa metes de arroz a que quedou. Sí, resulta que temos unha xente moi xoven, que ademais é da Coruña, a maioría dela, desta mesa, dámosles callos, porque despois van a estar hasta as 6 da mañá tomando cubatas, alcohol de 45 ou 50 grados, que nosotros sepemos. Entón é necesario darlles callos, e vamos dar pollo do corral despois. Bueno, despois de non ser, pois iríamos ao médico, como suele dicirse os lunes, a ver que nos dice. E, bueno, habrá que reconsiderar a comida. Despois de aquí para o Festival da Luz. Home, desmontar aquí e montar ali. Nin depresión pos naseiro, nin nada. Non nos dá tempo, non dá tempo. Dunha para outra. Dunha para outra. A vida do turista é así, todo bravo. É moi dura. Sí, aquí xa estamos pouco postre, empezamos cedo. Non esperamos a que acabase a orquesta.
Aquí sodes máis de comer que de sesión vermú. Somos máis de comer, sí. Aquí a xente non espera que acabe a sesión vermú. E que tedes de postre por aí? Contame. Temos tarta de queixo, temos pasteles, temos requesón, estades invitados. E que comistes, a parte do postre? Comemos empanadas, comemos entrevés que nos quedou de poñer que se nos olvidou, coas prisas. Entre tanta comida... Comemos cocido e asado. María, aquí ao Naseiro podese vir cada prole, eh? Se puede venir, sí. Nosotros debutamos con un mesecito y la mayor de 4 añitos. Además vimos equipada, Sí, con la camiseta do meu primeiro naseiro que ya regalou a súa madriña. E intentar pasar o naseiro de día este ano. Cantos anos levamos vindo ao Naseiro? Buah, desde que nacín. Que me traían meus pais nunha cestiña. Porque mis padres ya venían mayores y ahora nosotros con 60, aquí hay de todas las edades, 40, 50, 30, 60 y pico, y bueno, hasta que podamos. A quen temos aí no colo? Aquí a mi nieto Hugo y el nieto de una prima mía, Anxo. Estamos, sempre coincide o cumpleaños de papá e o 25, entonces foi allar. Fixo 89 anos este ano. E mamá fai 90 hoxe, o 26. Entonces sempre coincideu en Naseiro. Antes tiñamos un veciño que tamén coincidía con eles tamén. E temos postas as fotos que son fotos do ano anterior. Cada ano renovámolas. Entón, vades vendo a xente que ven á mesa, facemos a foto para que o ano seguinte veñen e se vexen aí. Estou vendo polas fotos que o pasades mal aquí no Naseiro, eh? Estou vendo xente escaeceando sidra, tal... É que o Naseiro é a romería do bon xantar. Comer, beber e danzar. El andro cristalino, con su corriente azul, tú eres vivero, valle de amor, valle de amor. Cuatro bellos marineros, todos metidos nun bote. Boga, boga, mariñeiro, vamos pra Viveiro, xa se ve San Roque. Boga, boga, mariñeiro, vamos pra Viveiro, xa se ve San Roque. 46 anos teño e levamos aquí vindo moitísimos anos. Somos de Valdoviño! Viva! Viva o Naseiro! Viva as carrilanas de Valdoviño! No me perdono, sé que te perdí, pero expiraron los remordimientos. Fui dictador y el no dejarte ir debe haber sido mi primer decreto. Anda diciendo por la calle que solo le eres fiel al viento, el mismo que nunca hizo falta para levantar tu falda cada día de por medio.